Presentámosche o programa Por Talento Digital Esenciais de Fundación 11 para mellorar as túas competencias digitais. Imaxínaste un mundo onde as túas habilidades digitais che axuden a superar barreiras, conectar con outros e simplificar o teu día a día? Fundación 11 tráeche un programa deseñado para ti. Un programa formativo de 12 cursos, presenciais e prácticos, de 8 horas de duración cada un. Cursos deseñados para que saibas manexar con seguridade e saques o máximo proveito dos programas e aplicacións que hai no teu móvil, tableta ou ordenador. Desde coñecementos básicos ata habilidades avanzadas, estes cursos capacitaránte para dominar as ferramentas digitais, aplicar o aprendido no teu día a día e abrir novas portas ao teu desenvolvemento profesional. Tamén aprenderás a presentar as túas ideas, protexer os teus proxectos e potenciar a túa presenza nas redes sociais. En definitiva, desenvolver competencias digitais axudarache a crecer e superar límites, tanto na túa vida persoal como profesional. Dá o salto co Programa Esenciais de Fundación 11 para mellorar as túas competencias digitais. Apúntate, chama ao teléfono 91 327 6060 e forma parte do cambio cara a unha sociedade máis conectada e inclusiva. Actuación enmarcada na iniciativa Xeración D, impulsada por Red.es. Colabora Fundación 11, financiado pola Unión Europea. Next Generation, Plan de Recuperación, Goberno de España.